As sucesivas filtracións á prensa de supostos informes sectoriais relacionados co proceso de declaración de impacto ambiental da fábrica de celulosa de Altri na Ulloa son gravísimas, polo que dende Greenpeace cremos que chegou o intre de exixir a paralización temporal do proceso e a creación dunha investigación independente para depurar responsabilidades sobre o que consideramos unha forma de proceder absolutamente escandalosa e un desprezo á cidadanía por parte do goberno galego. O que vimos o pasado sábado coa filtración do informe de Augas de Galiza, polo que levamos esperando máis dun ano, é insólito. Non parece nin lóxico nin ético que diante do proxecto industrial máis controvertido das últimas décadas en Galicia, certa prensa teña acceso á documentación máis salientável antes que as decenas de milleiros de persoas que alegaron pola vía oficial. O que sí parece é que ante os esmagadores argumentos de quen se opoñen a Altri, o goberno galego emprendeu unha estrategia mediática orientada a impoñer custe o que custar os intereses dunha empresa privada sobre a protección da nosa natureza e sobre a estrutura socioeconómica de Galicia.